Despois de que o ministro de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente, Arias Cañete, anunciase a axuda de 30 millóns de euros en beneficio do sector lácteo, o secretario comarcal de Unións Agrarias achegouse ata Televinte para ofrecernos a súa valoración. Bueno, o anuncio se faga neste momento xa sospeitoso. Estamos en eleccións e fainos dudar da credibilidade. Segundo punto, como os vai distribuir, se é certo que os vai distribuir? Porque según o Ministerio, creo que dixo que iba a ser a través do pago único, o sea, añadidos. Para iso hai dúas modalidades, eu tampouco son un experto, pero unha das modalidades sería ir á Reserva Nacional, ao Fondo de Reserva Nacional, co cual habría que xustificalo con incremento de superficie agraria. Temos a declaración feita que temos feita este ano, e po ano cada un terá que declarar o que teña tamén. Sacalo así da manga e distribuílos a voleo, non sei hasta que punto se pode facer. Terceiro punto, 15 millóns de euros por anualidade supoñerían unha media por explotación, supoño que claro, non sería para todos igual, pero unha media de 1.500 euros por explotación. Con 1.500 euros se pretende lavar a conciencia e paliar os nosos problemas, vamos mal. Eu creo que é un lavado en principio creo que é electoralismo, logo penso que no último caso sería un lavado de cara, porque diría, bueno, xa que comprometíme cos gandeiros a mediar coa distribución para que incremente o precio, e non o conseguí, ni me molestei máis. Agora saco isto da chistera, e, bueno, aí queda todo. Pero non lo creemos moito, nin é a solución. É un parche, no caso de que vai a ramos, sería un parchiño. Xa se ten feito noutras veces, así, en vísperas electorales, para sacar do apuro o que está, o que peligra, pero, bueno, non é a solución, nin casi non lo creemos.